O estrés térmico nas plantas fai referencia á tensión física e fisiolóxica que estas experimentan cando están expostas a condicións extremas de temperatura como as que estamos a vivir estes días en Ourense. Estamos nunha situación, dunhas altas temperaturas, levamos máis de 3 semanas con estas altas temperaturas, entonces ahora dásenos en falar de refuxios climáticos. Refuxio climático é buscar aquel sitio onde teñamos unhas temperaturas máis suaves, onde non teñamos estas temperaturas tan altas de día, pero ao mesmo tempo de noite. Temos que pensar que Ourense non deixa de ser un bloque de formigón, 100 e pico mil almas que viven nun espazo que apenas hai espazos verdes, un dos pouquiños parques e xardís que temos pois están moi mal coidados, ou as pouquiñas árbores que hai pois están nunha situación límite, non, por esa falta de coidados. Co cal é unha cidade onde non temos refuxios climáticos, onde poidamos as persoas vivir nunhas condicións dunhas temperaturas máis ou menos adecuadas para a vida dos humanos, dos animais, tamén das plantas, claro. Se o calor lle sumamos a falta de cuidados, a situación volvese moi complicada. As árbores corren perigo e non é raro atopar xa algunhas mortas pola cidade. As árbores, como seres vivos que son, necesitan respirar, necesitan alimentarse e necesitan beber. E vemos como nestes días, por exemplo, estáse baldeando as rúas e tal, cando a prioridade, eso se viaxamos pola cornisa cantábrica, onde as temperaturas son moito máis suaves, se imos a un Santander, a un Bilbao, a un Oviedo, a un Xixón, que nos queda moito máis perto, vemos que todas as mañás o que fan os servicios de parques e xardíns e os servicios de limpeza é estar regando precisamente esas árbores, porque o único biorregulador, o único regulador que temos destas altas temperaturas precisamente son as árbores. Na maioría das árbores da cidade atopamos unha sinal de alerta, follas que secan antes de tempo. Están sufrindo de estrés térmico e vemos como están caíndo as follas, como se están queimando precisamente por esas altas temperaturas e ao mesmo tempo por non haber ese aporte de auga que é imprescindible para eles, igual que nós temos que beber todos os días para poder vivir, as árbores necesitan. En Ourense hai unha deixadez absoluta polo servizo de parques e xardís, e houve un pouquiño máis alá de, terían que ao mellor facer un convenio, porque quen teñen os camións de baldeo, estas cubas que vemos con auga, servizo de limpeza. Pois, eso sería unha actuación estratégica e de xa,